Ensaladilla. Non digas ensaladilla, nin tampouco ensaladilla rusa. Ai, que cousa máis rica e nutritiva! Que rico! Pero non podemos comer ensaladilla en galego correcto. O que debes dicir é ensalada rusa. E si, tes que engadirlle ese rusa ao final para distinguila da ensalada normal, da de toda a vida. E recorda, o recipiente onde se serve a ensalada ou a ensalada rusa é unha ensaladeira. Ensalada ven de sal, pero ollo porque se di comida salgada e non comida salada. E non se debe falar da salazón dun alimento, senón da súa salgadura ou da súa salga. Non confundir con saia, do verbo saír. Pero tranquilidade, unha ensalada é unha ensalada, e non unha ensalgada. Apuntamento lusófono. Se vas a Portugal, pide unha salada, sen o en do principio. Ensalada rusa dice salada rusa, pero rusa con 2 S. E con maionesa que boa está. Dígocho eu.